Ola, boas. Me dicides algúns, non sodes poucos, que os mestres, incluso moitas veces afirmades, que os mestres non ensinamos a afinar. Non sei que cousa oculta debe estar na afinación que os mestres non ensinamos a afinar. Si que ensinamos a afinar. É dicir, os mestres, estamos afinando as gaitas nos ensaios, estamos ensinando a afinar. Hai que fixarse un poquinho no que facen os mestres. Se lle meten un fixo ali, por que lle meten? Se rasgan a palleta, por que a rasgan? Se a cortan, por que a cortan? Se meten, se quitan. Temos que fixarnos tamén un pouquiño, non todo se nos dá masticado. Temos que coller un pouquiño, pero é mentira, non é certo, estades equivocados, si afirmades que os mestres non ensinamos a afinar. Si ensinamos. A gaita, a mellor forma de afinala, ir tocando con ela todos os días un pouquiño, todos os días un pouquiño. Esta gaita nova, saliu fai 2 días do torno, metiño unha palleta, sentou ben, a veces metemos unha palleta que non senta ben e temos que cambiar de palleta, metemos a palleta, a blandena a meu gusto, son de palleta moi blanda, e vamos preparándoa, rascándoa, humedecendo un pouquiño, logo ir tocando a gaita para que vaya collendo un pouquiño de humedade, pero todos os días temos que tocar un pouquiño, ver que aquela nota mellor nos queda un pouco baixa, temos que apretar un pouquiño máis, ou aquela nos quedou alta e temos que soltar un pouquiño máis, chamase temperar. É dicir, os mestres sí ensinan a afinar, de feito están facendo todos os días nas clases, hai que estar atentos, vale? Vou tocar unha peciña a ver que sale.